Y xa me quedo preocupada. A ver, querido Óscar, a evidencia di eso, que en Galicia vivimos máis, pero vivimos mellor? Pois isto, claro, diría miña boa, según, non? Pero sí, podémolo dicir alto e claro, e temos datos. Veña, aquí imos con boas noticias, compañeiros, porque Galicia, efectivamente, sempre dicimos que está envellecendo, pero atentos a este dato sorprendente, porque somos un dos territorios onde máis anos se vive e con boa saúde. É dicir, non só sumamos candeas na tarta, tamén podemos sopralas con forza. E segundo os últimos datos do Instituto Nacional de Estatística, Galicia é o segundo territorio de Europa con maior esperanza de vida saudable. Vivimos máis e mellor. E isto quere dicir que os galegos aumentamos a esperanza de vida libre de limitacións importantes. Ata 69 anos con perfecta autonomía. Só nos supera Suecia con 72 anos, pero adiantamos a países como a Noruega ou Italia cunha media de 68 anos. E se miramos a esperanza de vida total, tamén saímos moi ben parados. Galicia tamén ocupa o segundo lugar, con 83 anos. O primeiro posto é para Suiza, con 84, pero ollo que tamén hai moitos galegos ali, ou seja, que tamén temos algo. E para que vexades a diferencia, o país con menos esperanza de vida da Unión Europea é Bulgaria, con 75 anos. 8 anos que lle sacamos aos búlgaros, coidado aí, A fórmula para vivir máis é mellor, é o segredo máis cobizado e unha das claves tena hoxe o noso reporteiro cadete, Miguel Mandallo. Mi madriña, compañeiros, perdoade, porque eu as claves non sei xa terei. O que teño é unha dor en todo o corpo que podedes flipar. A que ten as claves é a nosa compañeira Antonia, porque Antonia, que estás a facer agora mesmo? Fuerzas. Pero cantos anos tes ti? Contanos, porque mi madriña. 71. 71 anos e cantos kilos tes aquí agora mesmo? 55 kilos. 55. 55 kilazos, o sea, ti con 71 anos adestras forza todas as semanas, non? Sí. E por qué? Por que decidiches adestrar forza? Pásalo. Pa salud, non? O sea, ti crees que é bo para a saúde adestrar forza todas as semanas? Sí. Ti que pensas da xente moza que estamos na casa que non podemos así xa cos cadrices e ti aquí? Sodes uns vagos. Xa vedes, compañeiros, que non hai máis que decir. Sodes uns vagos. Canto tempo levas adestrando? 3 anos. E ti notas, non? Hombre. O mes e o notas. Eso noto. Pois, Antonia, deixámoste aquí adestrar porque, compañeiros, imos falar con Carlos tamén, que é o seu adestrador, que claro, Carlos, ti tes que flipar, non? Es que es una máquina, es una máquina. Esta gente, estas generaciones ya no se hacen como estas. Está feita de outra pasta, non? De outra pasta, sí, sí. Que adestramentos lle fas a Antonia, ti? Bueno, sobre todo centrados en el tema de la fuerza, la estabilidad. Sabemos que el entrenamiento de fuerza es uno de los mayores preventores de salud, es decir, el entrenamiento de fuerza lo que les da es estabilidad, equilibrio, y en el caso de las personas mayores, las caídas es uno de los principales agravios que pueden tener, ¿no? Una fractura, eso genera una inmovilidad, entonces es muy importante que ellos tengan fuerza y tengan estabilidad, se sientan funcionales. Pois, Carlos, moitísimas gracias porque, compañeiros, non é a única persoa que está adestrando aquí, porque temos a Florencio, que xa vemos aquí. Florencio, ti tes 72 anos, non? 72, sí. Mi madriña, e contanos, que estás a facer aquí? Voy a levantar 30 kilos. E ti podes con isto? Sí puedo, sí puedo. Pero, claro, a idade é só un número, polo que vexo. No, nunca es tarde. Siempre es el momento adecuado para venir, cuando tienes esa edad. Que bonito, Florencio, que bonito. Pois moito ánimo, dalle duro aí. Compañeiros, xa vedes que nunca é tarde para facer deporte e ter un envellecemento activo e bo. Grazas, Miguel. Qué bonito Florencio, mentres Mandallo está co micro e Florencio está para arriba para baixo, claro. Que bonito, que bonito. Así todo se ve moito mellor. Bueno, querida Gloria, a verdade é que dá preguiza facer este tipo de exercicios de forza, sí. Pero o certo que cada vez máis, nos lo din os expertos, que adestrar forza é importante para logo de, cando imos sumando anos, e sobre todo nos as mulleres, para a menopausa, afrontala moito mellor, non? Sin dúbida, e para chegar a esos 84 anos que nos dicen que vamos a vivir, xa se verá. 86 as mulleres, Gloria? 86 as mulleres, levamos unha ventaxa. non quería meter o dedo no ollo.
chegar en mellores condicións. Sin duda, o exercicio axuda moitísimo, ademais de outras moitas cousas, que teñas a túa disposición un sistema de saúde que che axude, unha medicina preventiva que che axude a chegar en moi boas condicións, porque, claro, cando falamos de esperanza de vida, case sempre nos estamos a referir ao primeiro mundo. Case sempre, porque senón estes datos, se nos vamos fora do primeiro mundo, baixan moito. E con respecto ao tema que tratamos hoxe, que se van a vivir máis ou van a vivir menos as xeracións cos seus avós, as xeracións seguintes con respecto aos seus avós, vamos a ver, os seus avós, en moi pouco tempo, en moi pouco espazo de tempo, conseguiron ganar moitos anos de vida. Por qué? Porque se produxo unha volta económica, unhas mellores condicións de vida para que eles chegasen, tendo en conta só un exemplo, que nos anos 50 a media en España era 46 anos. Mirade no que estamos agora. Estamos falando de 3 xeracións. O sea, eso foi moi rápido. E eso son as condicións económicas, que as condicións económicas por as que vive determinada población a que estamos medindo é a que finalmente te vai a levar a que a túa vida sea máis longa e, sobre todo, no que temos que, entendo eu, cuidar agora, en que condicións chegamos. Porque é ben verdad que cantos máis anos vivamos, máis sometidos estamos a riscos. Claro, é que eu aquí vexo, Inma, non sei como vestía, dicir que por unha banda é o que apunta a Gloria, grazas a unha mellor sanidade, hoxe, bueno, pois temos cura para enfermidades que nos anos 50 pois ibas por outro barrio, por exemplo, pero é verdade que nos, as novas xeracións, estamos tendo unha vida moito máis sedentaria ca dos nosos avós, non? Moitísimo máis. Eu creo que aí está un pouco a discrepancia. Aí é verdade que os avances médicos van facer que duremos moitísimo máis, porque, como dicía Rocío, evidentemente hai moitas enfermidades que agora sí se curan e antes non, evidentemente todos os avances científicos. Pero claro, os avances científicos agora empréganse, pro meu gusto, para cousas que non son durar máis anos, senón igual estar mellor físicamente. Unha cousa é estar mellor físicamente e outra cousa é estar ben de saúde, que son cousas distintas. Entón, claro, empregamos moito máis en pincharnos botox que en ir igual ao gimnasio e pensar que hoxe hai que facer o deporte para despois, cando un é máis maior, estar ben, pero estar ben de saúde, non estar ben físicamente. Eu creo que hai un pouco o que vai ser a diferenza, non? Porque agora, eu creo que o que vai en contra de que duremos máis anos vai ser o estrés. O estrés, o ritmo de vida, ir acelerados todo o tempo. O estrés, a contaminación mata. É verdade que hoxe, Manel, temos máis información, por exemplo, se queremos facernos controis precoces de moitos cancros que matan, por exemplo, é dicir, eso hai uns anos era impensable, agora sí que nos podemos facer máis chequeos, sabemos, por exemplo, que o exercicio, como aí estamos vendo, é beneficioso para a saúde, non? A verdad que sí, eso o que dicías, a medicina preventiva me pasou a min, que me conseguiron, o sea, me detectaron un cáncer con tempo e aquí estamos. Oxe, a mellor fai 15 ou 20 anos, eso non pasaba, non? E ti vas para outro barrio. Depois, o que é a alimentación é moi importante, que quizás antes comía mellor que agora, que antes os víades, pola mañá collían un cacho de touciño, papaban, e aí non había colesterol porque o queimaban. O sea, o exercicio é moi importante. É como dices, estar ben físicamente e mentalmente tamén, porque aí é onde te vai matar. O estrés, como vivimos, sales de aquí, te vas para outro lado, a tal hora en tal sitio. Entón, tens que tomar, por exemplo, foi unha persona que sempre practiquei deporte, hasta que chegou a pandemia, que se nos acabou a historia porque se nos cerraron os pabellós. Depois me dediquei a andar. E agora, como digo eu, para estar activo tal, non valgo para estar no sofá. Os fines de semana me lo paso na huerta, aí ese moreno. E logo, un aspecto que non estamos pondo aínda sobre a mesa, que é a soidade, dicir, antes se vivía máis en comunidade, non? A vida nas aldeas, había un tecido social máis forte. Hoxe, igual, niso, as novas xeracións, pois, pecamos de ir máis a nosa bola. Sen dúbida, eu penso que vivimos antinatura. Hoxe en día. Sí, e penso que, ademais, o tema do ximnasio non deixa de ser un parque temático onde vas ali unha hora, pero durante as 23 horas despois nin se durme igual, nin comemos igual, nin temos relacións igual, nin a xente aparcamos nun sitio cando chega o momento, hasta nin sentimos igual, hasta nos velorios nin se sente igual. Todo é totalmente como máis falso. E entón, efectivamente, podemos vivir máis anos, pero en que calidade? Como é a calidade? Con 50 medicinas ao día,
e chegamos aos 100 anos de que maneira? Porque eu tiña unha tía que morreu con 106 anos, unha cousa así, pero pasou como 10 anos ou 15 na cama. Eu non quero vivir así. E antes a xente, perdona, xa remato, pero a xente non tiña que ir ao ginasio a levantar forza, xa collía o sacho, sachaba, e collía o porco, e iba pa aquí, pa un lado, pa outro. Eu prefiro vivir dunha maneira máis sana, para min parece antinatural. Non, é que quería trasladarlle, Octavio, esa pregunta que te estabas facendo en alto a un xerontólogo que xa nos está escoitando, que se chama David Facal. David, grazas por atender a nosa chamada. Quero che trasladar esta reflexión de Octavio que estaba facendo aquí na mesa. Eu non quero vivir 100 anos, quero vivir 100 anos con boa calidade de vida, sen estar dependendo de pílulas e de historias. Como conseguimos? A pregunta do millón, David. Bueno, pois eu tamén estaba notando aquí e tiña notado precisamente o que comentaba Octavio. As guías de exercicio físico, as guías de saúde, recomendan exercicio de forza, igual que recomendan exercicio aeróbico e de equilibrio, pero, bueno, estáse dando moita importancia ao exercicio de forza e parece que incide na calidade de vida, no funcionamento cognitivo, a moitos niveles. Pero aí tedes ahora mesmo as imaxes de persoas facendo exercicio en grupo, que tamén o comentaba Octavio, estaría ese componente social do exercicio e o componente relacional. Entonces, facer exercicios de forza está moi ben, atoparnos con compañeiros no gimnasio tamén, pero calquera actividade que implique relación social, que implique un traballo grupal, que implique intercambios, pois vai a ser máis rica físicamente e cognitivamente. É dicir, que se tiveras que pôr, digamos, varios ingredientes na cocteleira de vivir mellor, apuntabas adestramento de forza, o que teña un sacho co sacho, o que non, que vaya ao gimnasio, vida social, non? Facer cousas en comunidade, e que máis? Bueno, eu traballo no campo da saúde cognitiva, da saúde cerebral, e aí as guías o que están falando é de actividade física, nutrición, bueno, todo o que sea controlar o risco vascular. Os aspectos sociais tamén son moi importantes, os afectivos, falabades de estrés, e chegado un momento da vida tamén é importante os síntomas que teñen que ver ca depresión, bueno, controlar se aparecen aí síntomas afectivos, afrontalos e controlalos. E despois a actividade intelectual tamén. Sería a terceira pata do banco. Estar estimulados, non todo o tempo. Gloria, quereche preguntar algo, David? Sí, bueno, David, para min hai unha cousa moi importante que se nos, ao mellor se nos escapa. E volvo á situación económica. Vamos a ver, eu estou de acordo que ir ao gimnasio é estupendo, comer peixe 2 veces a semana é estupendo, e poder tomar carne de vez en cando é estupendo, e non tomar alimentos procesados. Pero vamos a ver, nunha familia que cobra 1.000 euros a nai e 1.000 euros ao pai, e para vivir, para a súa casa, necesitan o 60% dos ingresos, isto non é posible. Entonces, unha vez máis, volvemos a ter o mesmo problema. Non teremos boa salud cando cheguemos aos 60, 70, claro, somos consecuencia do que pasamos antes, e o que pasamos antes é consecuencia dunha situación económica que non podemos soster. Entonces, todo isto é moi bonito, pero a realidade é teimuda. O sea, non todos poden nin ir ao gimnasio, nin pagar gimnasio, diste, correr é gratis, sí, de acordo, pero tamén hai falta tempo para iso. Entonces, non sei a importancia que os xerontólogos lle dades a este tipo de cousas, ou se o pensades. Vaya bronca lle acabas de botar. Non é bronca, non, por Dios, non é bronca, non. Suscribo ata a última cousa. Para nada. A ver que nos di David. No, para nada. Non é cuestión de que lle damos importancia ou non. Normalmente moitos dos datos dos que falamos en xerontoloxía, en psicoxerontoloxía, veñen de estudios longitudinais, e son a propia evidencia, os propios datos os que falan. E sí que, efectivamente, como di Gloria, as variables socioeconómicas, o estatus socioeconómico influe moito. Vale. Afortunadamente, na xeración actual de persoas maiores, nas persoas que naceron nos anos 40, 50, chegando aos 60,
no noso contexto, efectivamente, o estatus socioeconómico e o grado de cobertura en servicios de saúde, en outro tipo de servicios, é relativamente bo. Efectivamente, eso cambia cando imos a outras partes do mundo, vemos, pero incluso, por exemplo, países menos avellentados como Latinoamérica, rexións menos avellentadas como Latinoamérica, cada vez están máis avellentadas, as persoas están gañando en esperanza de vida e están empezando a traballar en este sentido en esperanza. Bueno, pois David, moitísimas grazas por atender a chamada do termómetro e participar nesta charla. Unha aperta.